O Goberno galego acusa o Concello da Pobra e a Costas de abandono das funcións na vertedura por hidrocarburos na Ribeiriña. O Concello de Medio Ambiente da Pobra apunta que o Goberno local non ten competencias para solucionar esta situación. A pasada semana rematou cun comunicado da Consellería do Mar no que acusaba o Concello da Pobra do Caramiñal e a Costas do Estado de abandono de funcións na vertedura por hidrocarburos na Ribeiriña, que obrigou a pechar bancos marisqueiros. Esta mañá o concelleiro de Medio Ambiente da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, apuntou que só hai unha procedencia do vertido identificada ás obras feitas por Costas. Informamos a Costas teñen coñecemento desto e non creo que deba ser o Concello nin competencia temos nós para sancionar a Costas, nin requerille nada. Creo que é unha administración que debe facerse cargo de arranxar o problema xerado, non? Que exista a posibilidade de que o vertido proceda de Adasa, eso non comprobou absolutamente ninguén hasta agora. Que se non lo din, por favor, queremos sabelo, porque ali estivo Gardacostas, estivo Aguas de Galicia, estivo Medio Ambiente, estivo Costas, estivo a Cofradía, estivo moitísima xente ali comprobando, e ata o día de eso non houve maneira de comprobar que o vertido pudera proceder de Adasa. Que o galla fora así, porque sería seguramente máis doado de solucionar que procedendo da actuación de xeneración de Costas. Xa que sinala que nese caso o vertido podería vir dos sedimentos contaminados no seu momento que se retiraron, aínda que podería quedar algunha cantidade. Nos estamos continuamente intentando que isto se solucione, requerindo e solicitando axuda. Os residuos perigosos non son competencia do Concello, son competencia da Xunta, e eles tamén terán que facer o que teñen que facer. E Medio Ambiente, e Aguas de Galicia, e todo o mundo que está aquí implicado, que diga o que hai que facer exactamente, se hai que demoler, se hai que retirar. O Concello non se pode facer cargo deso, evidentemente, da nave da Adasa e de todo o que contén, porque non temos recursos económicos suficientes, e as grandes administracións e que teñen competencias no litoral, que para eso están sempre para sancionarnos os concellos e requerirnos que cumpramos cos vertidos e con todo, pois ahora que hai un problema grave tamén que se impliquen. Para atopar solucións, a Consellería do Mar solicitou ao Concello pobrense informe sobre medidas urbanísticas en relación coas instalacións da Adasa, sobre os residuos detectados e accións destinados a mitigar os riscos ambientais. E Piñeiro afondou na situación vencellada á antiga fábrica. Damos o requerimento aos actuales propietarios da Adasa que a situación é complicada porque, como supoño que saben na Xunta, aquí non hai unha empresa, os propietarios en realidad son os acreedores de Adasa, polo tanto a situación xurídica non é doada, porque toda calquera decisión que se tome aí ten que ser supervisada por a Suiza que está a cargo dese concurso de acreedores, e non é doado. Nos lle requerimos que se fixeran cargo dos vertidos que están ali dentro. Eles dixeron que non teñen medios económicos para facelo a día de hoxe, entonces non sabemos moi ben como actuar nesa situación. Pero aquí, se implicaran as administracións con decisión e buscaran unha solución, pois sería forma máis doada. Nos hasta chegamos a falar en urbanismo do posible aproveitamento que poda ter esa parcela para intentar que algunha promotora interesada poda comprala e facer algún tipo de aproveitamento. Pero lamenta que non é doado pola presenza dos residuos que hai no seu interior, de natureza perigosa, e que ninguén se atreve a xestionar adecuadamente. E o Concello non pode ser, nós non temos medios para facernos cargo deso. Estamos continuamente revisando o tema, ora vamos a contestar tamén a Costas, que o 25 de xaneiro nos enviou a acta de recepción das obras, na cal figura que nos temos que hacer cargo do mantemento, salvo dos vicios ocultos. E nos vamos a contestar que existe un vicio oculto, que existe un sedimento que está contaminado e que non nos vamos a hacer cargo nos de solucionar eso, evidentemente, non ten ningún sentido. E o de Adasa, pois sí, hai un problema, como hai en moitas partes de Galicia de naves abandonadas no litoral galego. Por desgracia non somos o único concello que está así, pero neste caso pois hai un vertido asociado que nunca se demostrou hasta agora que proceda a Adasa. Piñeiro apunta que é preciso coñecer a orixe do vertido para tallalo, algo que polo momento non se fixo. Pero ali estiveron técnicos de todas as administracións que antes dicen e ninguén foi capaz de mostralo. Incluso tamén estamos pendentes de algunha toma de mostras que se fixo naquele momento e non coñecemos o resultado dos análisis, non se nos enviou. Claro, é fácil botarlle a culpa ao Concello ou a administración máis pequena que está aquí implicada, cando pois está, por un lado, a Xunta de Galicia que ten a titularidade da zona de policía de Costas que ten a titularidade do dominio público marítimo terrestre, Costas que fixo a actuación, Costas que deu a concesión de Adasa, nos, ao final aquí, o único que podemos facer é requerir, pedir, exixir, pero non podemos executar. Con respecto á petición de informe realizada pola Consellería do Mar, Piñeiro adiantou que están traballando niso
E destacou tamén a importancia de atopar solucións, xa que este vertido obrigou a pechar bancos marisqueiros. Ao final, bueno, son os bancos que están inmediatos ao vertido e, bueno, pois presentaron, a verdad, que unha cantidade non moi preocupante de hidrocarburos, pero si o suficiente, pois superan o límite por moi pouco e obrigou a pechalos. Bueno, esperemos que se recuperen rapidamente e que se podan volver a abrir e, sobre todo, que non afecten a máis bancos, non? Están afectando a zona pois inmediatamente próxima, onde evidentemente se hubo un vertido, se hubo unha pequena mancha, pois iban a verse afectados. O Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, Intecmar, realizará máis análises para comprobar a evolución da presenza de hidrocarburos para ver se se poderían reabrir estes bancos.